Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García ou en decoplacarosa.com. Automecánica Souto, reparamos maquinaria forestal, agrícola, de obra pública e tamén pequena maquinaria, motocultores, xardinería, diagnóstico avanzado e aluguer con garantía profesional. Tamén temos maquinaria de ocasión. Automecánica Souto, a túa maquinaria en boas mans. ¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro, queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar, marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura, directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. Restaurante Bahía Las Sinas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Sinas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, Las Sinas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. Para todos os eventos que teñan este verán, restaurantes, cafeterías, bodas, bautizos e aquelas comisións de festas que sodes uns atrevidos, cervexa, refrescos, augas, todo tipo de licores, podes vir a buscar o que queirades. Unha gama inmensa de sabores e colores. Imos alá. Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. Moi boas festeiros e festeiras, de festa en festa non para. E como non para, onde estamos hoxe? En Valga, na festa da caña e da anguía. E que é mellor para disfrutar da festa na primeira hora que todos os rapaces que están aquí. Mirade que festa teñen aquí montada. Moi ben, festeiros e festeiras, despois de ver o que estábamos vendo agora todos os torneos disfrutando, vamos a ver que están facendo os cañeros aquí en Valga, que están a isto de encender as potas. Acompañádeme, acompañádeme.
Ben, estamos aquí con José Manuel, que está a piques de meterlle lume xa á pota. Sí, xa ten lume. Xa ten lume? Sí, xa ten lume. E que está facendo aquí o compañeiro que o vemos aí preparando, dándolle amor, non? Pues está tapando, está sellando para que non salga o vapor para arriba, unha vez que empeza a ferver. E hoxe entonces que imos probar por aquí, porque eu teño gana de probar tan famosa a caña daqui de Valga, a ver a que dar testimonio, non? Aquí hoxe vai hai na blanca e de ervas. Blanca e de ervas. Vamos facer unha potada de blanca e outra de ervas. Vou falar aquí co compañeiro que o vexo entregado na labor. Moi boas, que tal? Dándolle mimo. Boas, hai que tapar pronto, que vai vir pronto. Dándolle mimo ao alambique, non? Que se chama o aparato. Sí. Ou ten outro nombre que eu non conoza. É pota. Unha pota. Moito máis simple, non? Moito máis conocido. máis simple. E que é o que lle estás botando? Pois fariña de centeo. Fariña de centeo, para sellala. Para sellala, sí. E tes que sellar, claro, todas as xuntas que vemos por aquí ao rededor. Sí, señor, para que non perda. Para que non perda. Bueno, José Manuel, que tiñas isto aquí medio en secreto, 3 premios aquí do ano pasado. Sí, sí. Este ano que volvemos a participar? Este ano, cando sei así, esta é feita do ano pasado. Presentas este ano. Este é a que presentas xa este ano? Sí, a que se vai presentar po ano ainda non se fixo. E cales son as túas? Tes aquí unha tostada, non? Sí, aquí unha dervas, un segundo. E hai un segundo tostada tamén. Este é o primeiro. E todas feitas pola túa man? Esa sí, está toda feita pola miña man. E o viño tamén? O viño igual, viño é boa. Nós facemos un viño aquí, é viño blanco, tipo albariño. É unha uva que lle chaman catalana. É a que mellor caña o fai. Eso con diferencia, sí. A uva catalana é a que mellor caña dá? Mellor dá. E depois as tintas, temos varias, hai moitos tintos, non? Hai mencía, hai tinto daqui do país. Non é como non fai a caña igual. Eu aprendi do meu pai. Meu pai traballou toda a vida nesto, toda a vida. E ele inventou esa caña. A caña tostada inventou no meu pai. Foi o primeiro que o fixo. Foi o primeiro que fixo a caña tostada? Sí. Pero o primeiro aquí en Valga ou por aquí, por onde, desde que se supo que había. Nunca se vira a caña esa. Pero podes invitar a unha copa para probarla? Sí. Pois hai testigos ahora na televisión de que me vas a invitar a unha copa de ervas para catala. Hai que dar fe aquí, Vamos a ver se o reporteiro acabou xa a jornada, José Manuel. Eu vou poñer da miña parte. Bueno, como brilla eso, parece oro líquido, Bueno, que isto despois ven os jefes, se berranme. Bueno, festeiros e festeiras, salud, Caramelo, Caramelo, Bueno, que tal, don José María? Como estamos vendo este ano a festa no Concello? Pois a verdade é que ben, non? Todas as actividades que hubo foi un éxito e, bueno, esperemos que a noite de hoxe e a tarde pois que sea ben, e independientemente de que a chuvia, pois agora está chovendo algo, pero bueno, eu creo que
máis adiante pois vai a deixar de chover e polo tanto vamos a disfrutar da festa da noite tamén. Bueno, a xente ten ganas de festa e seguro que non van a escatimar un minutiño en acercarse para probar a anguía, non? Ese plato tan esperado. Sin lugar a dudas, non? A anguía máis a caña do país de Valga son das mellores, polo tanto, eu creo que a xente que veña aquí para degustala pois vai a disfrutar. O bo produto gústame como todos, non? Especialmente pois a nosa caña, así como dicimos sempre que o viño de Valga, o viño o catalán roxo, pois non é esa calidad como pode ser o albariño, o bagazo da uva produce unha caña do melloriño que pode haber. Fillos de profesionales da caña, dos que deses que andaban, que levaban a bota polas casas e facendo a caña. Estes son fillos e, polo tanto, tiveron bons mestres e saíron uns alumnos aventaxados. É unha festa a que acude, unha festa de interés turístico galego que é outra máis do infinito catálogo que temos de festas, pero isto, se cabe, pois ten un maior peso. Maior peso desde o momento en que é moito máis que unha festa gastronómica, que unha simple festa gastronómica por todo o que representa ese punto do excelente produto e a excelente cociña que temos, que é única, onde a caña e a anguía pois está presente tamén, representa o que somos nós, toda a relación que temos con torno, en definitiva, que é un placer unha vez máis estar aquí en Valga. Bueno, a min quedame máis que claro que os produtos da nosa terra son envidiados por todos lados, porque non é normal a cantidad de xente que xuntamos en todas as festas onde hai un produto típico da zona. Claro, e aquí no caso de Valga temos o exemplo que non é só o día da festa, senón que todas as semanas anteriores, cas tapas e demais, pois estamos en números de récord. E sí, si estamos de moda, as Rías Baixas en particular, onde 2 de cada 5 persoas que veñen a Galicia veñen ás Rías Baixas, pois un dos motivos é a gastronomía. E en Valga, pois, pode dar boa conta delo. Na miña casa había cuba, nós íbamos buscar o viño ao Ribeiro, facías o viño, onde había que facer a vendimia, traelo, cuidalo, e logo rematábamos ca parte final de facer a caña. Por eso que eu teño pasado moitas horas ao lado do pote, poñendo continuamente o lume que non fora ni moi alto, ni moi baixo, como rapaz, pois era, eso podía dar atendido ben, e metendo tamén o termómetro que tivera a graduación axeitada, que non agrietaran ca fariña que se facía para as xuntas, en definitiva, que é algo que estou moi familiarizado.
Bueno, festeiros e festeiras, está a punto de empezar a banda aquí nas festas da Caña e da Anguía en Valga. Nos ímonos tomar un minutiño para ir a publicidade e recordarvos 986 71 0741 e aí estaremos para gravar a vosa festa ou un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Volvemos nun minutiño, aquí na festa da Caña e da Anguía en Valga. Organiza Concello de Valga. Bueno, Ramón, que a xente pensou que manchara e aquí seguimos en Valga na festa da Caña e da Anguía. Benvidos todos, acabamos de chegar de publicidade, recordade, 986 71 0741 e aí imos estar de festa en festa para gravar a vosa festa, a vosa verbena, o voso evento, o que faga falta. Nós aquí seguimos, non vos perdades todo o que teño ao meu alrededor, porque eu xa estou empezando a sufrir, a estas horas e que me entra a fame. Bueno, estamos con José Luis, ¿qué tal? Bueno, un pouco cansado, pero bueno, vaise levando. Pero bueno, que ese primeiro premio a... Sí, a ver, agradeche, unha vez que participas, pois gustache ganar, non? E digo, eu estou mirando todo isto, que non sei pa onde mirar. Contame un pouquiño, que temos aquí? A ver, esta é a etapa ganadora do ano pasado. É unha base de pan galleta, cunha base de grelo e queixo fresco, anguila e unhas boliñas de cavioli. Madre mía, como sona, con nombre e apellidos. Sí, non? E isto entonces sería sin a anguila todavía, non? Sí, estaría ainda por preparar. Ainda está por preparar, porque senón despois a anguila enfría. Isto entonces viría sendo o que? A crema de grelo. Sí, a crema de grelo con queixo fresco. Queixo fresco. Bueno, estamos aquí con Carjao de alimentaros a toda a xente en Valga. Que tal, como levamos a noite? Moi ben, aquí dándolle duro. Estás con sonrisa de orella a orella. Claro, aquí pásase moi ben, a verdad. Sí, ¿no? Sí, genial. Canto tempo levas ti dedicándote a isto, o sea, participando na festa? Na festa é o segundo ano. É o segundo ano que levo todo o que é o agosto gastronómico, que cos seu cookings, cos obradoiros, e, bueno, que a degustación do día da festa. E aquí que estás preparando? Bueno, aquí ahora este aceite quente para fritir a anguila, a modo tradicional. Aquí temos unha fabada con castañas e anguía, que iso un día como hoxe está sendo o que ten máis saída. Despois temos unha empanada de grelos, anguía e torresmos. E despois, alá, temos uns tacos con lombarda, anguía desmigada e unha mayonesa de wasabi. Madre mía, como sona. Pasamos un poquinho tradicional, ou máis exótico e tal, para ter un poquinho de todo. Bueno, pois nada, eu voulle deixar un chamamiento aquí á produción e dicirlle, a mí non se me pode facer isto un sábado pola noite, botas de comida, eu aquí sufrindo. Hai que ser sufridos nesta vida, hai que ser sufridos. A verdad está sendo boa, penso que está chovendo, pero bueno, moi ben. Que estás preparando? Contame un pouquiño. Nada, este é dun mojito de caña, de azúcar, típico de aquí de caña. Son de aguardiente. Evidentemente, con este é de mojito, claro, este é con mojito, este é de caña, este é de naranxa e é de mazá. Vaya, isto que se toma de postre ou durante? Cada un toma como quere. Come cando quere. Claro.
Moi ben, festeiros e festeiras, xa vedes, eu acabo de coller os tickets, así que non vou perder un minuto e vou ir a probar a anguía e tamén un cóctel. O mojito este de caña, que me chamou a atención. De onde vinde? Da Coruña. Da Coruña, xa conocía desa festa? Non, é a primeira vez que a vimos. Pero sodes amantes da anguía, da caña... Non a probamos, vamos, da caña sí. Da caña, da caña como bo galego, sí. E a anguía e de la cantar ahora. Vamos probarla ahora por primeira vez. Sabrosísima, rica. Rica. Usted que é daqui de Valga? Sí, sí. Entonces todos os anos a comer a anguila. Hombre, como non? E o chupito de caña? Tamén, non pode faltar. O pan completo, entonces, non? Como? É a queimada. Pois se levamos o menú completo. Exacto. E a disfrutar da festa. Aquí a señora con cara de tímida, que tal? Boas noites. Boas noites. Vexo eu que está aquí cuidando da anguila. Estou esperando por 3 máis. Ai, usted xa o quer levar todo agrupado. Non dan frito aquí, estou. Non dan feito, normal, usted veu que fila temos por aquí. Sí. Que son, daqui de Valga? Sí. Todos os anos a festa, verdad? Hai que aproveitarse mentre un pode. E dixo eu, se lle hai que recomendar a alguén que veña á festa da caña ou da anguila aquí a Valga, que lle recomenda, a caña ou a anguila? Hai as dúas cousas, pero este é o principal. Ese é o principal, verdad? A comer, a comidinha é o principal. Os gallegos somos de bo comer. La primera vez que venimos y nunca la probamos. ¿Acento gallego poco? Poco, sí. Yo vengo por Ráfaga, ¿y qué le voy a decir? No voy a mentir. ¿Viene por Ráfaga? Sí, claro. Ah, viene para el concierto. Pero la fila es para el otro lado, caballero. Pero bueno, primero hay que probar las anguilas, si no... Pois xa que non me quixeron coller o ticket, eu sinto que non me vexa nadie. Non foi un flechazo, foi un ataque de paixón. Eras lume e gasolina, sen control, nin durex, nin vaselina. Escoita, dormimos xuntos a primeira noite. Adiante, don Dios, Concho. Foi espectacular. A mañá seguinte o mirarte, fun directo a botar miña nai donde me bendice. Fun a contar e non volto a ventana miña vi. Fun a apretar e non volto. Deiteime con miña e desperteime con Paquiri. Sí, era Kiko Rivera. Non volvo a pensar aquela disco en Marbella. Non ok, a próxima vez farei mi levante a man, que na teña normal. Que levante a man, que na teña ben grande. Que levante a man, todo personas más arriba. Todo mundo ven así, todo mundo organiza, todo mundo ven así. Todo mundo ven, todo mundo ven así, todo mundo organiza, todo mundo ven así. Niña famoso portugués que bailaba en las fotos, amor, unha pila de igual. Niño un par de amigos despois ensinar, en o coche fomos pa un hotel. E fomos pa habitación, e baixei o pantalón, empezou a berrar un montón. Está preparada para a queimada? Home, están a punto, está a xente esperando adoecida xa, está adoecida esperando por ela. Digue que estás todos os anos aquí, entonces? Mais ou menos, sí. Pero bueno, aquí os ingenieros, os da queimada, vexo os que están sudando e a chorros, debe dar o calor. Home, esta é quente, é quente. A aguardente é quente, claro. É que como ves o ambiente este ano, hai xente por aquí, hai demanda. Home, hai bastante xente, pero bueno, a chuvia non axudou moito, pero bueno, ainda así todo ainda hai moita xente tamén. Hai bastante xente. Bueno, así tamén refrescas, que Sí, isto xa vai meter calor bastante. Sí, vai empezar a xente a cantarse xa.
primeiro que loitaron contra os invasores romanos. Sí. Cacique, el hongo vida, o alambique. Bueno, Pedro, concelleiro de Cultura, que tal? Como estamos vivindo a noite hoxe en Valga? Bueno, un ano máis maravillosamente. Simplemente que hai que destacar que o tempo non axudou moito hasta ahora, pero bueno, levamos como unha hora máis ou menos que deixou de chover. Entón, a cousa está ben. Simplemente hai que ver só o ambiente que temos todo por aquí, non? Para demostrar que a festa de Valga, a festa da Anguía, a festa da Caña sigue sendo unha festa grande. E agora estamos nun dos momentos máis álxidos da noite, non? Estamos repartindo a queimada. E xusto neste momento arranca Ráfaga, a atracción deste 2025, non? Por lo tanto, non se pode pedir máis nada. Eu penso que non. Hai que destacar que, mira, Ráfaga estivo aquí hai exactamente 23 anos, cando Ráfaga estaba neses tempos álxidos de Ráfaga e tal. Hoxe, 2025, volve a estar Ráfaga aquí. Pero a xente vai bailar con Ráfaga, os reis da cumbia, pero tamén queren beber a queimada. E vámoslo a probar. Entonces, mira, os teus compañeros que estiveron aquí anos anteriores probaron comigo a caña, probaron comigo a queimada. E ti non vas ser menos. E vais tocar tamén. Haberá que facer os non vamos a esperar a que veñan Caxerra a darnos a nós de beber. No. Nós vamos ir directamente ao caldeiro. Eu fago o que me mandan. Aí está, mete aí. Bueno, botou un pouco, botou un pouquiño. Pero mira, de hoxe dun ano que esteamos aquí celebrando outra vez a festa da caña e a festa da anguía. Salud! Este era o mellor tratamento que había, o melloriño. Moi ben, festeiros e festeiras, xa vedes que espectáculo de festa aquí en Valga, a festa da anguía e da caña. Nós aquí nos despedimos, imos quedar co postre, por lo menos disfrutar da festa, disfrutar da queimada e disfrutar deste ambiente que é espectacular. Hasta a próxima, festeiros. Dende as Rías Galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas.
Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesorámoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais. ¿Qué pasa si pierdes o rompes el mando de tu coche o del garaje? Haz una copia por si acaso en Soques. Y ahora, para aprovechar el tiempo del anuncio, ¡a cantar! Soques. Cuando tengo un problema está Soques. Copian llaves y mandos en Soques. Y el bombillo de casa te lo instala Soques. En Soques te hacemos el duplicado de tu mando a distancia, del garaje, del coche, del negocio. Soques. No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital. Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos. Dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal. Ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais. Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad.